Ola, este ano a clase de terceiro é a encargada de celebrar o Día da Muller de 2025 no noso colexio. Neste curso decidimos enfocarnos no caso dunha muller científica. Trátase de Ada Lovelace, que nace en Londres hai máis de 200 anos alá polo século XIX, pero non por iso é pouco moderna, xa que foi moi adiantada para o seu tempo. E non só iso, tamén nos dá moitas leccións de vida, xa que destaca polo seu espírito de superación. Sabémolo porque traballamos con este conto sobre ela. O que pasa é que como estamos a falar de tempo atrás, moitos dos seus proxectos non foron postos en práctica ata anos despois, como no caso da música. Ela pensaba que as notas e os sons podían ser traducidos á linguaxe das máquinas, como a música moderna, que triunfa hoxe en día. Normal que pensaran na música, xa que viveu na época de Beethoven, e as súas novenas sinfonías. Investigou e predixo como sería a informática no futuro. Por iso estamos falando dende a aula de polos creativos. Queres decir que agora, gracias a ela, podemos forzar nos móviles e todo isto que hai na aula? Efectivamente, trátase da primeira programadora de computadoras da historia. Para que entendades a importancia desta muller científica, recomendamos a reportaxe dos lunes, acompañados de Lucrecia e dos enlaces no blog. Pero antes de acabar, vamos a deixar unha pregunta. Colled a lápiz e papel e dadelle a pausa. Se Ada Lovelace naceu en 1815 e morre en 1852, cantos anos viviu? Os pequenos que vos axuden os profes. Veredes que a resposta aínda pon máis en valor a importancia do seu esforzo e traballo. Todo é posible, pero debemos lograr que sexa para todos e tamén para todas.